SAIC elixiu Galicia. E elixiu Galicia pola nosa solvencia técnica, a nosa solvencia industrial e a nosa estabilidade e as garantías que damos. A Galicia calidade. Vai traer moita riqueza e moito emprego. 200 millóns de investimento, máis de 2.300 postos de traballo nunha primeira fase e, sobre todo, vai abrir oportunidades e camiños para o futuro, en especial para Ferrol e As Pontes, pero para toda Galicia. E vai consolidar a nosa terra como un territorio moi atractivo para investir. Imos ser sede na Unión Europea dunha empresa que é líder mundial na automoción. Para empezar, a próxima semana chegan as primeiras demostracións logísticas. Vai chegar un barco a Ferrol con vehículos de SAIC. Vai ser a primeira evidencia, esta primeira descarga de vehículos de que as cousas están marchando a moi bo ritmo. Podes imaginar que hai moitísimo traballo detrás, pero o importante agora é que SAIC elixiu Galicia e que en Galicia estamos máis que preparados.